Eu tamén reiterar o agradecemento en nome de todos os compañeros e compañeras que non están hoxe aquí do Movimento Pase de Guerra, agradecer o tipo de oposición novamente e tamén os alcaldes dos diferentes concellos nos que nos reciben e que son afins a esta causa. Intento dar unhas pinceladas e intento contestar a todos os grupos parlamentarios cos datos cos que podemos achegar desde aquí en Pilar e máis eu intentaremos clarificar todo o que tengamos. Entón, respecto a xestión, nos cuidamos que hai unha mala xestión dos recursos humanos. Respecto á xestión, por dar cifras concretas, no ano 2015 e no ano 2018, que houve 200 exames de oferta pública de emprego, nos 2 anos superaronse os 1000 presentados, é dicir, hai máis de 1000 licenciados especialistas en medicina familiar comunitaria que non teñen unha plaza en propiedade no Servicio Galego de Saúde e que están interesados polo menos en traballar aquí. Os Sergas ven arrastrando unha cifra de eventualidade, esas son cifras tamén dos Sergas, de entre un cuarto e un tercio da plantilla, segundo ano que miremos, non? Como decía antes, na provincia de Pontevedra, os que estamos anotados, que son datos dos Sergas, se pode protexarlos cada un que traballe nos Sergas, entrando no programa PIDES. As listas de chamamentos eventuais pode andar en Vigo alrededor das 200 personas inscritas en toda a provincia sobrepasa as 300. Cada ano tamén en toda Galicia finalizan ano tras ano alrededor de 75 médicos residentes que obtenen o título de licenciado especialista en medicina familiar comunitaria. Se sumamos todas esas cifras, debería existir unha bolsa, e xa non falamos de enfermería, na que na oposición de 2015, de 9.000 presentadas, máis de 4.000 traballaban a tempo completo todo o ano e dende hai varios anos no Servicio Galego de Saúde. Entón, por dar máis datos das oposicións, creemos que son moi baixas as cifras, a taxa de reposición é absolutamente insuficiente. Cifras concretas en Galicia, os licenciados que optamos a plazas de médico de familia en centro de atención primaria, hai anos que son de alrededor de 50, descontando as plazas de promoción interna. En cambio, Andalucía se vende a anunciar unha oposición na que chegan case os 1.500 plazas de médico de familia, Canarias máis de 1.500 plazas. É unha das propostas concretas, apostar por o futuro, que é a proposta que levamos nos. Respecto ao tema das derivacións, como decíamos antes, xa xogan as xerencias co tema de que saben que a maioría da presión asistencial nos PACs é xente que se resolve moi facilmente o motivo de consulta porque ese que non lle resolver no centro de saúde por diversos motivos, ausencia do médico, ausencia de sustitución, sobrecarga da xenda, etc. Entón, o feito da famosa cifra do 8% foi un objetivo que se negociou no momento, que se impuxo máis ben, e que non, inda que a xente se nota presionada, realmente é unha cifra que se pon como teito para non enviar máis xente ao hospital, cando é absurdo, como decía a compañeira, nos queremos ao hospital o que consideremos por motivos médicos que precisa dunha asistencia, dunhas probas que non podemos propoñer nos puntos de atención continuada. Darnos igual o complemento, ou a cifra, ou o objetivo. En outros países, por dar cifras tamén, está asumido que entre o 20 e o 40% dos motivos de consulta que acceden aos centros por iniciativa propia, de cousas que non son urxencias de emergencias, entre o 20 e o 40% asumen que teñen que acabar resolvendo no medio hospitalario e non teñen ningún problema por reconocerlo e por promoverlo. Respecto ao impacto que vemos, tamén falábamos antes, a xente, sobre todo nas vilas, apoianos e entenden maiormente, que é a nosa familia dos pacientes, entenden que é unha situación na que nós non podemos desarrollar ben o noso traballo, entón todo xenera, ven a raíz dos recortes, ven a raíz da falta de personal, etc. Falando de documentación, existe un programa, maiormente un aplicativo a efectos de persoal de servicios xerais administrativos. Nese programa, que ten a súa propia base de datos, podense recuperar perfectamente que profesionais atenderon a que pacientes. Inda que o Sergas é o que explota esas bases de datos, utiliza este tipo de bases de datos para confeccionar as memorias anuais e, inda que por motivos que sexan, se está predisposto que non se pode dar datos concretos de pacientes ou de sanitarios ou de profesionais, sí que eles facilmente poden acceder á data concreta
o día concreto e comprobar cantos médicos diferentes prestaron asistencia a cantos pacientes e cantas enfermeiras. É dicir, a posteriori é moi simple retomar eses datos e comprobar competencia dos Sergas manter a protección de datos e o funcionamento e o arquivo de esos datos nesas bases de datos. Respecto a como se sabe quen ten que estar en cada día de guardia. Varía en cada xerencia, hai xerencias que envían desde o Servicio de Recursos Humanos o viernes antes das 3 da tarde un fax no que constan o nome e o número de contrato de cada traballador que vai facer presencia en que tramo cada fin de semana. Non fan todas as xerencias, pero é un mecanismo que existe e que ten comprobado de primeira mano. Nesos fax venían o nome do traballador, categoría profesional, número de contrato dos Sergas e que enda que vai realizar o viernes, o sábado, o domingo, etc. O cal, se un IMPAC chegamos e vemos que falta alguna persona desa lista ou hai un médico de menos, o noso procedimento é esperar un tempo prudencial que para nós é 0 minutos, pero que nos indican, dependendo da xerencia, entre 5 e 30 minutos, avisar ao directivo de guardia de cada xerencia a través de chamada telefónica mediante o 061 Coordinación Central Coordinadora de Emergencias. O 061 ponos en contacto con un directivo de guardia, que habitualmente pode ser unha supervisora de planta do hospital ou un directivo propiamente, e a través del manifestamos a queixa ou a incidencia e competencia dese directivo de guardia xestionar as medidas oportunas, os chamamentos que sexa necesario para que o transporte ou a persona que tiña que estar allí apareza no punto de atención continuada. Este é un sistema moi humano e moi dependente das persoas, pero habitualmente funciona. Cando non funciona? Bueno, por datos concretos. Pode unha persona traballar, un profesional con contrato con Sergas, pode traballar en diferentes EOSIS. Correcto. De feito, unha das modalidades de inclusión das listas de contratación é a voluntariedade limítrofe, que consiste en que, ante a necesidade en outras zonas limítrofes, podense facer chamamentos para reforzar ou para facer contratos de sustitución. Si alguén se anota en Santiago pero con voluntariedade limítrofe, poden chamar ao Centro de Saúde de Ribeira ou da Pobra do Cariñal para facer unha consulta ou unha baixa. Eso existe. É un mecanismo existente e que funciona. Pode unha persona estar dada de alta en 2 contratos diferentes por duplicados, ou como se mencionou, debería ser un erro persoal ou informático na miña forma de ver. Por lo menos non debería coincidir na mesma quenda. Debería ser unha medida que estuvera razonada por escrito e comunicada con antelación aos servicios, porque, por exemplo, na aglutinación de prestacións, no caso do Morrazo, en Cangas e Moaña, si se decide pensar temporalmente o punto de atención continuada de Moaña e movilizar todos os efectivos o punto de atención continuada de Cangas, implica que crece a poboación que ten que ir a Cangas e non a Moaña. Entón, poderíase facer, pero con antelación, e non debería coincidir nas dúas quendas de diferentes centros o mesmo persoal, pero haberá unha regulamentación interna que desconocemos, non podemos aportar máis datos. Quen decide quen se contratan? Como decimos, existe en todas as xerencias unha lista de chamamentos, unha lista de personas inscritas para recibir chamamentos. Habitualmente o Servicio de Recursos Humanos fai chamamentos con toda a antelación que pode, pero isto é moi etéreo, pois hai baixas súbitas que a antelación é moi mínima, e hai baixas máis previstas que temos constatado entre nós mesmos que, por o motivo que sexa, acaban resolvéndose con poucas horas ou moi poucos días de antelación respecto ao servicio. As medidas, como vemos denunciando no movimento Pásquiz de Guerra, as medidas habituais para os traballadores do PAC, denegar sistemáticamente días de libre disposición, denegar quincenas de vacacións en verano, temos constancia de eso, mover quincenas de verano solicitadas a outras quincenas que non foi as que solicitou o profesional, denegar sistemáticamente solicitudes de reducción de xornada por o motivo que sexa, cuidado de fillos menores, cuidado de persoa enfermo, etc. Non tanto accións en positivo, como podrían ser buscar sustitutos, sino accións en negativo, como é denegar os permisos laborais aos profesionais que traballan. Máis datos. Como registrar cando se fixe un chamamento, cando se contratou alguén, antiguamente todo era en formato papel, pero a día de hoxe eso está registrado informáticamente, hai unha base de datos. Todas as EOSIS teñen que telas
Outros mecanismos que existen e que temos constatado son chamadas telefónicas de servicios de recursos humanos que son grabadas. Esos chamamentos quedan grabados, en algún sitio se guardarán e co tempo mellor borranse, pero existe ese registro. E sobre todo o registro informático. Quen decide, quen fai, quen chama, quen firma? Normalmente o Servicio de Recursos Humanos, como comentou a compañera antes, existían dúas xerencias por área, a xerencia de atención primaria e a xerencia de atención hospitalaria. Cada xerencia tiña o seu propio Servicio de Recursos Humanos e facían os seus propios chamamentos. Agora é xunto, e ese personal chama e como se firman os contratos? Hai dúas modalidades, en presencia física, en persona, vamos ali a unha oficina do Sergas e firmamos un papel, ou a través dun certificado digital, igual que o DNI electrónico, no programa FIDES, que é o programa para os profesionais sanitarios do Sergas. Chaman por teléfono, tes un contrato pendiente de firmar no FIDES, encendemos o ordenador na casa, firmamos o certificado digital. El registro de todo isto ten que haber ou ten que ser simple conseguilo e, igualmente, como decimos, con ese programa SIGA que é de xestión puramente administrativa, debe ser fácil, de feito nos mesmos utilizamos para ver si atendimos a un paciente outro día, ver o número de asistencias que levan os pacientes nese tempo. Anticipación respecto aos chamamentos, como decimos, depende do tipo de ausencia. Se unha ausencia súbita imprevista, pois é pouca, evidentemente, pero ás veces constatamos de que solicitudes de permisos de libre disposición ou vacacións da xente con moita antelación, que se solicitou con moita antelación, non son cobertos ata a última hora. En principio, o resto de datos, a ver se pode aportar tamén a compañera Pilar, que ten máis datos en concreto de reunións que facemos cas direccións asistenciais, antiguas direccións de atención primaria e direccións médicas.